Imos seguir a falar de cabras. Eu tiña preparado unha introducción aquí, pero debido ao tempo vamos a tirar para diante porque aí quedaron moitas preguntas para Miguel e ainda non coñecemos o caso de Lucía e de Suso, que tamén vai a xerar un montón de preguntas. Levamos 3 días xa aquí a falar da problemática do rural, viñeron xente de moitos sitios a contarnos iniciativas que se están levando a cabo. Viñeron de concellos que nos están falando de que hai que implicarse, que hai que poñer cartos públicos para mobilizar todo isto. A verdade é que todo isto está pasando aquí porque fai un ano, máis ou menos, Suso se puxo en contacto con varios de nós, Suso e Oliver, porque querían rehabilitar todo isto e que non ardera o monte volver a vivir aquí dun xeito como toca. Entón, pois aquí estamos, esperamos que che valera para algo todo isto. Sabemos que levades un ano aquí traballando, entonces ele Suso, os seus pais eran orixinarios de aquí, pero el non viviu aquí, pero desde que houve un incendio empezou a replantexar que había que facer algo, que isto non se podía deixar abandonado. Entón, supoño que un pouco pola ola de Oliver empezou a pensar en cabras, empezou a pensar en crear unha vida nova aquí e fai 4 meses que se instalou coa súa familia. É un novo habitante de Vilela, ten moitas cousas que contarnos porque leva un ano traballando, entonces voulle dar paso e que nos conte. Bueno, pois eu sigo falando. A continuación vai falar Lucía, que, bueno, Suso ven a ser o que é o futuro, non? Pero Lucía é o presente, porque Lucía ven de Friol, a súa familia dedicouse ao vacún de leite, a produción de queixos. De carne. De carne, pero tamén traballades con queixos. Pero cousas da vida, acabou en Castro Verde nunha pastelería coa súa parella e viu na opción na xubilación da súa sogra, pois viu a oportunidade de poder facer o que a ela realmente lle gusta, que é dedicarse aos animais. Empezou con 8 cabriñas e hoxe ten 200 cabras e está moi contenta e podenos contar un montón de cousas porque as cabras é un tema moi complexo. E, bueno, pero eu xa deixo este libre, Pero teño que apagar os todos para funcionar. Ai, perdoa, vale, correcto. Pois eu sigo vos contando. Supoño que me encargaron a min esta última mesa porque eu tamén me incorporei, son gandeira. Fai 12 anos incorporeime con 140 cabras. A experiencia non foi moi boa porque fai xa, non sei, no 2015 cambianas por ovellas. Non daba feito nada con elas. Son moi listas, escapan. Non lles interesa o que elas queiran. E a día de hoxe teño 2 e sigan armando todos os días. É moi complicado, pero bueno, temos todo. Sí, está. Perfecto. Pois, Suso, cando queiras. Como ven con termitas, empezamos fai un ano, xa ven de atrás desde que houbera o incendio aquí en Vilela, e viña cada semana, cada 15 días, cada un mes, bueno, cando lle coincide, a veces pasaba un ano non viña, a limpiar para que non ardera, basicamente, a casa, ao lado da casa, a finca de 2 hectáreas que hai por encima da casa, e hasta un momento que xa me comen desbrozadora para aquí, desbrozadora para lá, nada, chegabas ao día seguinte e volvías a estar peor, volvías dali a 15 días, volvías a estar peor. Bueno, quise meter cabras. Que pasa? Estaba eu solo. O problema de estar solo é empezar. Eu de coller, vale, veñome para aquí, sí, que fago? Veñome a vivir aquí, vou a Becerrea, veño desde Becerrea todos os días, que faz? Se non estás aquí non podes ter cabras. Eso máis que claro. Hai que vivir aquí para ter cabras. Hai que vivir no sitio onde instales as cabras. E nada, levamos un ano, como ben dixen, moi ben, non tuvemos ataques de lobo, con
con engrenaxe de eixo de pistón. Aprendimos a fazer cierres, que non sabíamos. Manexo básico, non é complicado, porque unha vez que tes o cierre feito é controlalas, vale, miralas, contalas, eu que sei, mil cousas. Son 20, se tu eras 200 igual non os contabas tan rápido. E nada, solo eso, porque ves que cada día o territorio cambia cando están elas dentro das fincas, están comendo, bueno, ves cambiar día a día, e eso crees que é o que ten que ser para aquí, que a cabra ten que estar aquí, ten que formar parte de Ancares e de todo Galicia, vaya. E nada, moi contento con elas, de momento. É que non teño moita máis experiencia, porque a experiencia que teño é gracias a Miguel e pouco máis. O meu negocio non é ese. Agora combino co meu negocio, que é de vacas, de comprar vacas e becerros, pero de cabros nunca entendí nada hasta este ano. Non sei que máis que decir. No futuro o plan é coller e vivir desto con axuda de outro tipo de ganado, non só de cabras, de ganado, de abellas, bueno, de mil cousas que podes facer aquí en Vilela, cousa que en Becerrera non podes facer, onde vivía non o podes facer. É vivir desto, aparte de devolverlle a terra o que me está dando todos os días, como é a experiencia de vida esta, que eu non a vivirá nunca, que xa é moito. A experiencia de vida de vivir aquí no rural, pois en 5 meses que levo aquí vivindo diario, é increíble. Aparte que a xente que está rodeada todos os días. E nada, seguir con isto para diante. Non sei que máis decir, porque non teño nada preparado. O técnico xa dixo todo o que tiña que decir. Entonces podemos deixar de falar a Lucía e despois abrimos paso ás preguntas para os tres, se vos parece, vale? Pois veña, Lucía. Bueno, antes de nada, aí xa especifico, describo así un pouco cada detalle. Eu teño 27 anos, comecei sobre o ano 2017, donde comenzamos, como contaba aquí a miña compañeira, pois un relevo xeracional, donde había, na casa de meus sogros, tiñan pois unhas novillas, daquelas, supóñome que agora tamén seguirá sendo igual, que non estou moi posta neso, que cando estaban próximas ao parto, pois había que facerlles as pruebas esas de sangre, quedaban dudosas por un nada, entonces había que mandalas ao matadero, que che daba a Xunta de Galicia pois 600 euros por matalas, que víamos que non era viable dedicarse exclusivamente a eso. Entonces, pois foi cando empezamos a plantearnos pois cambiar pois o sistema de limpieza de fincas, máis que nada. Máis ben foi proposta miña do tema de cabras, que sempre me gustaron. Nesto que empezamos, neses medios tuvemos unha anécdota que foi unha boda ali dun amigo, un veciño, que, como todos sabemos, sempre se fan bromas e tal, decidimos regalarlle pois un cabrito pois como unha gracia. Os novios, fixolles gracia nese momento, pero claro, non se iban a quedar con el, que voltamos con el pa casa, e eu, como me daba tanto pois apuro, por así decirlo, ou eso, matalo, pois negueime. E claro, pois eso conlevaba que, claro, un cabrito solo, pois que non era planter. Pois nada, que decidimos buscarlle pois unha compañeira. E a raíz desto, pois, a parte de ter eses dous, ao cabo de unha semana, nesto que empezas a mirar por internet e tal, decides, pois, collerte outros animales, vamos. Acórdome perfectamente que foramos a costa de Lugo,
compráramos ya un paisano que se desfacía pois, de 8 cabras que tiña el. Bueno, fomos buscalas, bueno, empezamos, neses medios fixéronos das novillas, e quedámonos pois con as 8 cabras que trouxemos, bueno, as 2 máis a maiores que tiñamos. En total eran 10. E botamos así pois unha tempada, pouco a pouco fomos mirando para ir aumentando un pouquiño as cabezas. Ao cabo, pois non sei, un mes ou así, volvendo a mirar pois, por internet a ver que animales se vendían e tal, pois localizamos un 7, bueno, no concello de Begonte, que falamos co chico que as tiña, que sí, que bueno, que non eran del, que eran dun veciño, pero que cabras de totalmente confianza, bueno, o cal é que collemos relación suficiente para ter aí unha amistad grande con el, compramos as cabras, e bueno, fixemos unha amistad. Todo foi que el dispoñía, bueno, démonos a conocer, el dispoñía tamén xa de 200 cabras, bueno, contounos moitas cousas delas, o sea, experiencias, o sea, o trato, a maneira de manexalas, bueno, moito, que non, a verdad que non sabíamos. O que conlevou que el, como se dedicaba a outras cousas, como el tiña pois, no viveiró, tiña cabalos, tiña vacas, bueno, varias cousas, empezou a desfacerse pois, de algunha cabra, porque non podía atender todo el solo. Entonces o que fixo que nós pois, nos quedáramos co que el estaba vendendo, en confianza. E así sucesivamente, é que, bueno, acabamos comprándolle prácticamente todas as que dispoñemos hoy, quitado, pois, a mellor 20 ou 30, todas foron del. E, bueno, despois, como a miña parexa, bueno, dedicouse ao tema de transporte con un camión, eu foi cando decidín, pois, quedarme, o sea, asentarme e solicitar as axudas de xoven agricultor con plan de mellora. No ano 2019 veñenme aprobadas e solicitei para peches de parcelas, construción dunha nave, porque ali o inverno se neva ou se eso é duro, e compra de animais, porque me exixían ter un mínimo de 150 cabezas madres. Bueno, no momento que me veo aprobado, empecé, bueno, co tema de papeles, bueno, para mirar un pouco, para construir, para tal. Pasámonos o ano 2020 pechando as parcelas, que foron sobre, bueno, ven por aí tamén todo explicado, vamos, con que as fixemos e con, bueno, pasámonos o ano 2020 pechándoas con estaca de acacia, bueno, aparte de que nos botamos un mogollón de tempo pedindo precios, mirando que poñer, que non poñer, bueno, tal. Bueno, falaronme moi ben das tacas de acacia, con malla ovejera, metemos 2 tipos, unha simple, máis unha de triple nudo, despois, bueno, o típico, a ver, metemos 3 alambres, bueno, tal. Fixemos a construción da nave tamén, bueno, aí vese así de lado, ten, bueno, de 24 por 12 para ir empezando, xa coa idea de aumentar outra auga máis para o lado de aquí, nas mesmas dimensións, deixando de maneira moi cómoda, porque en pleno brao, pois, que podes animarte a deixalas nunha finca vallada, que non teñen maior problema. No inverno, pois, oye, se a hora de ter que traballar nunha zona estabulada, pois, cómodo. De maneira que, a ver, están estradas en palla, con acceso por ambas cabeceiras con todo portas para entrar e salir por un lado a outro. E, bueno, para un lado está establo libre, para outro, bueno, construímolo con boses para o tempo das parideiras, bueno, para telas un pouquiño máis controladas e separadas. A ver, bueno, falo vos que a miña raza principalmente da que dispoño é a mantrina, que é a originaria de Asturias. A ver, teño algún cruce, algún mestiza, eso, porque claro, que che obliguen para ter, para certificar a incorporación en tantos meses e tal, é moi complicado, pois localizar animales que che gusten,
que xente que chos facture, porque é outra cousa que exixen. Entonces, pois nada, que te tes que coller pois o que vas atopando, que che vayan queixando nas edades, en moitas cousas que están exixindo. Pero bueno, a miña principal, ou por decir así, o 70% das que teño, pois son así, mantrinas. Despois, a alimentación, ali temos un gran problema, pois non temos suficiente monte. O monte que hai, pois por decirlo así, está por outro lado da Xeneral, donde tampouco os veciños, porque como é mancomún, os veciños tampouco están dispostos a que los limpies. Entonces eu combino un pouco unha cousa coa outra, tanto pasto, o sea, erva, como o tema de silvas con, bueno, con algo de monte. Como tampouco as teño en extensivo solo, que eu son das que, a ver, quitado 2 meses de brau, que poden quedar perfectamente de noite fora, despois o demais días do ano, eu desde as 9 da mañán ou así, que as estás botando fora, hasta as 8 da tarde non as volves a gardar. Entonces, no momento que as gardas, teñolles preparado, pois, seña ben erva seca que recollemos nós no brau, o sea, capacidade suficiente. Despois, bueno, tamén teño a sorte de que como el anda a miña parexa, como anda con un camión e que se dedica ao tema de forraxes, pois dispoño da posibilidade de que me traiga de Castilla, que lles vai moi ben. Xa levo 3 anos con eso e me funciona moi ben. Pois ou palla de guisante, ou agora o que lle estou dando é un forraxe composto de beza, alfalfa, con erva, bueno, que ten varias cousas, que funcionas moi ben, vamos. Mantenas, ao mesmo tempo aportalles moita fibra, tal. Combino con un silo de presecado de 3-4 días, que eso só lo utilizo en pleno inverno, cando fai, pois, temporal, por decirlo así, o sea, hai moitísima neve, porque mesmo ano pasado botaron casi 20 días que non puderon salir ao campo por a cantidad de neve que había. Bueno, a maiores suplementos con unha pedra que lles aporta, aparte, como un desparasitante, aportalles vitaminas, zinc, bueno, máis alternativas bastantes, o sea, bastante completa. Nada, cando van afora, pois xa se suplementan en función do que coman por o día, así lles dou a súa ración á noite, pois se comen un pouco máis de verde, doulles un pouco máis de forraxe ou cousas así máis secas para compaginar unha cousa coa outra. Bueno, aí explico un pouco como é o traballo do día a día, que é o que vos estaba comentando. Que nada, que a función é que polas mañáns, desde que te levantas, pois atendes, teño 2 mastíns con elas, que, bueno, foi unha pequena incorporación que acabamos facendo a ver a 2 anos, así por falar con xente que, bueno, que ten experiencia, que a verdad que, a ver, de momento non están actuando como teñen que actuar, porque tampouco teñen a idade, pero que, bueno, que van por camiño, que as pasamos moi mal con eles, o sea, o primeiro, que sí, que, a ver, que che dan un para que probes, pero claro, que son moitas cousas que tens que ter controladas baixo el. Por exemplo, unha femia que me deu un chaval da zona de Asturias que se dedica principalmente a cabras. O primeiro, pois claro, a ver, viña acostumbrada dos pais, pero non era o suficiente, o sea, que che mata un cabrito, que xoga con el demasiado hasta que o agota, que despois trae, pois, unha serie de consecuencias. Entonces, pois nada, os mastines salen con elas afora, regresan de noite. Bueno, tamén quero añadir unha cousa que non añadín antes, que aparte de que fixemos os peches das parcelas e tal, porque ali o monte que, bueno, como comentei, non podemos dispoñer del, pois que me chama a atención, que o comentamos hai un cachín ali na pausa, que hai xente que sí, que a ver, que ten fincas en propiedade de monte, neste caso, pois, o que me ofreceron a min está en condicións óptimas, vamos.
Pois que me dixeron que, claro, unha persona que ten 25 hectáreas nun monte plantado eucaliptos, non en hileras ben plantados, o sea, destes que teñen anos está mal, totalmente cuberto de silvas, teñen, bueno, zonas despoboadas moi poucas con erva, bueno, teñen de todo o que ya elas lles vai. Está vallado a un 50, bueno, con estacas de hormigón e tal, na zona da Pastoriza, que me chaman, que se me interesa, que me prestan esa parcela inteira, o sea, libremente, sin ningún tipo de coste ni nada, coa condición de manterlla limpia. A miña reflexión é que, quero dicir, según hai xente que, o sea, esa persona xa me dixo que non daba encontrado personas para que lle accederan con unhas cabras, que era o que principalmente se desenvolvía ali, para limpiarlle, que se eu estaba disposta. Eu, por supuesto, que lle dixen que sí, e chábame a atención que en zonas máis cercanas a Castro Verde, donde somos, pois que, o sea, nin que estean pechadas nin que estean sin pechar, non hai xente que chas preste para limpiar. E que, bueno, que non estaría de máis, como estábamos falando hasta ahora, pois, é pouco máis, a ver. E nada, non sei que máis contar, así. Pois, se queres, o que facemos é empezar a dar paso a xente, porque é mellor hai preguntas e así... Non sei. Unha cousiña. Que altura ten o cierre que fixaste? Os que fixen as miñas parcelas, un 50. Eu antes probei tamén varios sistemas, tiñas electrificadas con fío de pastor, probei a famosa tela naranja electrificada. As miñas cabras non respetan nada deso. O sea, se non se me colan, saltan, é igual que teñan que comer como a que non. Non é eficaz. 50 chega, non? Sí, suficiente. Eu teño unha pregunta. Como levas o tema pulgas? Como se controla o tema pulgas? Está meténdoas todas as noites na cuadra? Pois moi ben. Eu son unha persona que, o sea, se podo estar, por decirlo así, as 24 horas do día encima delas, estaría, non me importa. Eu son das que desparasito cada 6 meses, doulles bastante, o sea, contundente, doulles nos cambios de tempo tamén con ivermectina, para que non lles afecte tanto o cambio de tempo. E logo, o que sí é fundamental en cabras, non podes ter unha cuadra con esterco como as teño eu, co esterco aí todo un ano sin sacar. O sea, tes que higienizar un pouco antes, o sea, sacarlle logo máis a menudo, terlles boa cama sempre, e tendoas coas súas vacunas, coas súas desparasitacións e coa súa comida que necesitan, non teño maior problema. Bueno, eu quero dicir que isto non é dado como xente con experiencia práctica en estas cousas te están escuitando, como pode ser Eloi e o José de Teixeira, non? Donde parece un mundo ao revés, donde a xente maior que ten experiencia escuitan unha rapaza tan nova con tantas ganas de ilusión. Eu quería falar de dúas cousas que, bueno, pois, por miña historia hai un tempo en un val que hai en Gastela, un rapaz que traballaba con unha mina, Manolo, que é mecánico, ele ten gando, e dixo que pola necesidade entre os veciños cambiaron moitas parcelas, fixeron casi unha especie de concentración parcelaria entre eles por esa necesidade. Por iso eu penso que cada medida que haxe xente con ganas, con raballos, con necesidade, esas cousas tamén se poden producir, cambiando terras e eso. Entón, pois hai outra experiencia diferente. La verdade que non hai moitos gandeiros, pero digamos que o Valvino de Chao quedouse con todo o ferroño, xente que tiña prado nunha zona, cedeunos a outro, e Tino de Roque, que ten 150 cabras, quedouse cos prados da lavandeira. O sea que a xente, cando se plantean ganas e formas tal, búsquense maneiras tamén de concentrar ferros, dar terras ou explotar de forma así. É solamente darlle un recordo do que se alcalde de Nogais aos teus censores das terras, Antonio, Gonzalo e Pepe, de construccións da Pastoriza, non foron os que che deixaron as terras? Foi Yáñez. Os irmáns Yáñez, os tres. Pero dixen que veciño que se deixaron as terras e que levas as cabras dos campos vais a dille un abrazo a ese alcalde de Nogais deste. Será dado. A xente que non che deixa o monte son labregos. Sí. Viven de... Vale.
Sí, son labregos, teñen vacún de carne. E aproveitan a terra? Están No, o que é monte no, está abandonado. Pero o tema dali é que non vai a ser que porque tú esteñas limpiando, por poñer un exemplo, unha hectárea de monte, te vayas facer millonaria a conta deso. Aquí, o sea, funciona así. O sea, non nos axudamos. A min daríame igual se teño que prestar unha hectárea do meu pasto verde, cambiala por unha hectárea de pasto a monte. A min favoreceríame, pero non estamos concienciados neso todavía. Hola. Sí. O meu consello que non vais para Pastoriza. Levarás moitas, pero traerás poucas. Se queres ver aquí, ainda teño chamada de Pepe. Para que as leve, levame chamando 2 anos e non as levei. Cada un? Vale. E o meu consello, Ti sabes que ali van a entrenar os cas de caza, non? En donde? Na finca esa? Sí. A finca esa está, a parte de vallada, dispón de cancelas, está con cámaras, está todo con candados. Sí, estuve ali moitas veces. Vale, muchas gracias. Claro. Hai dos micros aí. Hola, decías que tiñas 200 femias, non? Reproductoras. Sí, bueno, 200 contando os machos tamén, pero bueno, sí. Vale, a miña pregunta é a comercialización, porque como antes decían que era moi difícil, como faz a comercialización? Pois mira, claro, vamos a ver, eu principalmente saco particulares. Cando che coincide por cualquier causa en mala época de sacalos, pois sempre tes algunha mau dereita aí para botar dela, que en vez de pagarchos ao mellor a 90, 100 euros como podes sacar a un particular tranquilamente, pois que o sacarás a 70, pero o importante tampouco é perder, o sea, un mínimo sacalo. De momento sí. Exacto. Logo tamén Miguel dos amigos que cumpriche o outro día. Por certo, bueno, porque xa me queda moi boa carne para Santa Santiago, pero digamos que hai que varios amigos que temos alguén para intentar buscar clientes. Sí. Bueno, escoiteiche que puxerades estacas da acacia. Sí. Non sei, se a acacia negra, se a acacia normal, é tratada ou sin tratar. Sin tratar, veu do norte de Bilbao. Non sei como son as acacias, os de Bilbao presumen de ser moi fortes, non? Non sei as acacias tenen a mesma dureza cos osos dos vascos. Daquela durarán, pero a acacia de por aquí, se non é tratada ao exterior non dura. Mira, o que che podo contar por experiencia, cando se realizaron os peches foi que prestáronme un petón que era destes que vai nos brazos do tractor, que baixa con, o sea, fuerte. Non me partiu ningunha, en Penedo non me fallou ningunha, que está ali que se poden ver sin problema, e garantizar non o sei, pero que máis garantizaron 45 anos. Sí. Bien. No, pues me alegro que sea así. Viñeron do norte de Bilbao. Se foran as daqui mentres están verdes aguantan, pero... Non, estas son secas. A acacia non dura aquí nin siquiera para facer un coberto. Entra enseguida a polía unha vez que seca. No. Pero bueno. E salen máis económicas que as de pino tratado, claro. Pois mirei varias alternativas, podo decilo claramente. Saliu o mesmo precio que unha estaca de castaño aquí, é mellor feita e máis alta. Bueno, se ha resultado, pois é unha alternativa. Sí, con punta, 2 metros de alto, sin problema. É a 3 euros unidade. Sí. Bueno, eu creo que hai que animar a Lucía, independentemente do que dixo eu, o compañeiro de Pastoriza, eu anímote a que sigas escuitando todo o mundo, porque hai que ir recollendo experiencias de outros. Algún tiña cabra se pechou porque dicía que os prezos de venta non era sostible, e claro, xa sabemos que producir
apréndese máis rápido que a comercializar. Eso todos que están aquí o saben, non? Un pode vir de Madrid, que por aquí creo que hai alguna muller, ou de calquera cidade de España, que nun ano ou ano e medio aprende a producir con cabras, con ovellas, con leite, se lle pon interés, lle pon sacrificio e lle pon pasión. Sí. Aprende fixo. Nós tuvemos gandeiros, conoce Eloi na Xencia de Desenvolvemento Gandeiro, que a vosotros non vos sona, pero xente que casi empezaba por primeira vez en produción de leite e chegaban a ser mellores aos 4 ou 5 anos, mellores produtores, mellores gandeiros, mellores en xeral que moitos dos que naceron no agro, porque algúns non querían recibir os consellos porque pensaban que xa o sabían todo, e os que non sabían nada viñan con tanta ansia de aprender que se adiantaban pola dereita. Entonces tú seguramente vas a adiantar pola dereita cando leves algún tempo. E anímote a seguir e seguir aprendendo. E é bueno que se incorporen xóvenes con pasión e con ganas de traballar no medio rural. E cando teñas alguna dificultad, pregunta. E falando, escoitas a outra opinión que pode ser válida. Hai que facer como os franceses, non saben traballar solos. Os franceses axudanse uns aos outros. Fan xuntanzas para escoitar as experiencias de cada un. Contan as súas experiencias e tamén contan o que lle foi ben e os erros que cometeron, que moitos dos galegos somos reacios, que cando fracasamos explicar por que fracasamos. Sí. Queremos sempre explicar por que triunfamos. E non lle dicimos ao gandeiro do lado, non fagas o que eu fixen porque esa experiencia xa la pasei eu e foi moi mal. Eu aconsello que vayas por este outro camiño. E como final, se non encontran terras nin na Pastoriza, nin en Castro Verde, nin na Terra Chá, vai a Mariña de Lugo, que están quedando explotacións de 30 a 40 hectáreas sin sucesión, con fincas pechadas e todo a prado. E ao lado tamén vai haber un monte para que podas metelles máis fibra. Moi ben. Os galegos somos moi difíciles, como último xa, a salir da nosa parroquia. Eu teño proposto algún que tiña unha explotación de leite aí ao lado de Oza dos Ríos, metida na zona urbana. E ofrecinlle unha explotación de 100 hectáreas que estaba a 20 kilómetros, que se xubilaban. Todo funcionando, instalacións de equipos de ordeño, tanques e demais. E cando dixen que estaba a 20 kilómetros, home, eu fora da miña aldea, faise mago leixo seso. Os franceses son capaces de recibir xente que ven de Holanda. Hai explotacións de leite en Holanda, digo, en Francia, que estaba en Holanda, e por falta de terra viñeron a Francia, o sea, son capaces. E triunfaron ali, que os coñezo. Aquí fora, moitas veces do noso concello, somos reacios a marchar. Non. Bueno, de todos os xeitos, o mellor tamén hai opcións por aquí máis cerca, non? Porque o señor Alba, pois, o mellor tamén se lle ocurre, ten fincas pechadas e demais, hai que explotar o que hai por aquí, non? Claro. Bueno, ten algunha pregunta máis? Que superficie tes perimetrada? Pois perimetrada basicamente só teño que é o pasto, serían sobre, podoche decir, non sei, 20 hectáreas. Non todas nunha peza, Vale. En cantas pezas? Pois hai pezas de 2 hectáreas e pico, hai pezas de 1 hectárea, hai pezas de media hectárea. Vale. E 200 cabras? Sí, hoy en día sí. O meu propósito é chegar a máis. Pero se manteñen ben esas superficies 200 cabras, non? Sí, porque, a ver, eu non son das que estou continuamente de casteño fora, alimento moito do que recollemos, por decirlo así, e claro, a ver, en pleno inverno as miñas casi non salen afora. Entonces, pois sí. Unha pregunta para Miguel e tamén por o tema de calidade como consumidor e exportador de carne. Por exemplo, o meu veciño ten pastos, ten 50 cabras e pastorea, traes pa corte, cuido os cabritos na cuadra e se enxere, que tamén se ti comprado cabritos. Tú tamén facías así, tiñas os cabritos na cuadra. Quer dicir, a diferencia de calidade de que os cabritos estuveran estabulados interior ou que andan por fora? Eso... A diferencia, non sei qual será mellor, o que pasa que se ten moito ganado, non basta ir os cabritos por fora. Eu mesmo non podía... Claro. E non iba...
E non iba a traer 400 cabritos por fora. Eso. Entonces, igual a noite non volvían mitad deles. Pero a incidencia da calidade do cabrito, porque, por exemplo, eu que tuve unha experiencia cando me subirei, que traía unha hectárea, tuve un porco baixo dun solto de castañeiros, pero a xente que levaba os coches ao solto, en doncos, para esperar os coches nas notadas, pero logo o último mes metíanse na cuadra, porque, claro, andar fora andaban como xabariños. Entonces andaban moi flacos, de un mes metíanse na cuadra para que collieran un poquinho de grasa. E eu esa diferencia non a sei, porque eu solo traballei dentro. Sí, a ver, eso é como do Barcelona e o Madrid, ou seja... Será mellor o que fora, ou? Realmente, para min, cando os dous están ben cuidados, a calidade da carne debería ser boa nos dous, vale? A diferencia real é que a carne criada na cuadra é unha carne máis blanca, vale? É unha carne máis, quizás un pelín máis blanca e quizás un pouco máis blanda, vale? A carne criada fora é unha carne máis roxa e, ao mellor, un pouquiño máis dura, vale? Esa dureza non é a dureza que nos dicen os carniceiros de que, oi, estaba moi duro, non. Estou falando de cabritos nos dous casos criados ben, vale? Por iso vos insistía eu que non é cuestión de botalos fora, é que chova, é que non haxa de comer, é que tal, vale? Sobre todo na época, precisamente, dos cabritos, por eso falaba tamén de a época da cubrición, tens que estudiala moi ben para que o cabrito veña na época que cando este dando a nai o máximo de leite e que cando se acabe o leite a nai siga habendo produto erva boa ou brote borón, vale? Por iso tamén o tema dos cabalos que vos falaba. Si tú deixas que o cabrito chegue a xullo, agosto, empeza a secar a erva e os metes nun pastizal, aí non vas conseguir nada, vanse quedar delgados, mal pelo, vale? Entonces ese cabrito xo levas, aparte de que é imposible casi pelalo, facer a separación da pel da carne, que polo que protestan moitos carniceiros, porque sigue habendo moitas matanzas digamos, fora do matadoiro. O problema é que está flaco, vale? Si tú tes o cabrito ben cuidado fora, ten igual grasa que o outro, a única diferencia é esa, que a carne que está fora é unha carne máis roxa, vale? É un pouco máis dura, porque fai exercicio. Eu, a miña experiencia, eu son defensor, evidentemente, de crialo fora, porque é como fago eu, é que a maioría da xente, se lle posa cegas, non o distingue. Que non distingue o carniceiro, porque ten que pelalo moitas veces, porque o mata el na carnicería, ainda que debería facelo no matadoiro, ou o que che dice que o eso. Pero o distingues polo color e polo eso. Pero se está un cabrito ben normalmente cociñado, vale, que eso xa sería outro, e aí vos falaba o tema da carne de calidade ou non. Os criadores sabémolo, a veces, cando o cabrito é bon ou malo, pero non sabemos como se entrega ese cabrito ao consumidor, ou como o consumidor o cociña, vale? Podes levar o mellor cabrito do mundo, que como cociñas mal, pasa como con calquera outra comida, vale? Eu, como me dixo outro día, pasei un pouquinho co grill, pero de todas formas estaba bastante... Claro, ese é unha cousa bastante común tamén. Un parente meu inglés que ven en toda a sabía, faino no forno, metido nunha bandexa con papel aluminio por arriba, unha hora para que se cocera, logo quitei o papel e dolo polos dous lados. Simplemente, eu non sou cociñeiro, pero xa che digo, se está bon ou está malo, é moita diferencia. Co mismo animal, hai moitísima diferencia. E con un produto que ten un coste moito maior co do polo, co do porco, co da vaca, que calquera outra cousa, tes que entregarlle ao consumidor, a persoa que o come, ten que ser un produto bon, porque estás pagando 16 euros o kilo, que a ver se sabemos en que mundo vivimos. O sea, quen compra 100 euros de comida hoxe de cabrito, que son, sabéis como son as costeliñas de cabrito, non? É unha cousa pequena. Digamos, é unha comida para min excepcional, pero que tens que servir dun xeito excepcional. Nos temos experiencia, a veces en feiras, en demostracións, en degustacións, etc. Bueno, non falei hoxe do tema do envasado, porque ese tamén é outro mundo sin fin, que a veces evitas vender ou evitas poñer ou evitas que lle chegue a ese produto ao cliente por esa canle, porque sabes que te estás facendo mala prensa a ti mesmo, vale? O sea, a ese nivel. Eu penso que é unha cousa que os produtores descuidamos moito. Bueno, a típica que xa sabéis todos os que sodes así máis gandeiros, que a xente confunde o cordeiro co cabrito, vale? É inconfundible. O sea, ninguén confunde, incluso eu que confundo, non sei, o porco ca ternera no churrasco, vale?
confunde un cordeiro con un cabrito. Vale? Que pasa? Que... O de confundir un porco que termina no churrasco tamén é grave, pero... Pois, pregúntalle... Creo que o cabrito é un rico a carne con unha textura tamén diferente ao cordeiro, que lle gusta moito o cordeiro tamén. Pero abunda moito máis, tamén metendo unha base de patacas e pimentos, non sabes? Para a cebola. Tamén, facía moncho de fusión nos ventos, facíamos un marmitaco para 30, para a escuela de música de Mondoñeiro, que viñeron todos ao Cabrero, que estaban a unha actuación. Díxome, cantos somos? 30 ou 50? Porque se somos 50, meto máis patacas e máis pimentos, non sabes? Pero facía un marmitaco. Temos que ir acabando. Sei que quedaron un montón de preguntas, pero como vamos a estar con eles pola tarde, pois dunha maneira máis distendida podemos aclarar dudas, non? Agora, de paso que subimos, Suso vai nos facer, bueno, contar un pouco o que estivo traballando por aí, xa de paso que imos hacia os coches para subir a comer aquí en Dous. Nada, pola miña parte decirvos que os primeiros anos son duros, pero ao final van saindo as contas, non no primeiro ni no segundo, pero van saindo, non desesperedes, vale? Veña, moito ánimo.